Hoxe o PSOE presentou na súa sede de Ourense o seu traballo precongresal, xa que o Congreso Nacional do PSOE fará este fin de semana na cidade unha parada con motivo da Semana do Benestar, co ciclo Diálogos con Raíz, que según o portavoz da executiva do PSDG, Julio Torrado, é moi importante e necesario para Ourense. Pero esta xornada de benestar, que para nós é clave porque vai a dous eixos da política socialista, que son sanidade e política social, pois será moi importante facela en Ourense, porque Ourense representa moitísimo dos valores que os socialistas creemos que en Galicia necesitamos defender dentro desa Galicia real que o goberno galego non atende. En Ourense hai numerosos exemplos de grandísimos profesionais, tanto no eido das políticas sociais como da sanitaria, pero tamén hai moitos problemas que reflexan que é un goberno galego que está olvidando os problemas reais da xente. Si, hai un Rueda que pon jerseis de Navidad e fai anuncios como si quixera vender a lotería de Navidad, pero hai unha Galicia real detrás deso. E nós o queremos é falar dos dereitos que as persoas teñen e que non están recoñecidos. A accesibilidade ao sistema sanitario, que hoxe ten demoras que non tiña antes, problemas específicos en atención primaria ou en saúde mental, problemas nos que os concellos non poden dar os servicios en atención social que precisan porque a Xunta non financia suficiente, cuestións que son moi relevantes e de como afrontamos as políticas para as persoas que máis o necesitan. En Ourense hai un exemplo clarísimo porque aquí hai moitísimos casos nesta provincia por as súas cuestións demográficas e polo abandono que o Partido Popular dende a Xunta de Galicia e no seu bipartito con Jácome na cidade pois ten abandonados para Ourense e queremos centrar aquí o noso discurso. A deputada autonómica Carmen R. da Costa quiso recalcar a Galicia real, en concreto de Ourense, a que según ela necesita benestar e dereitos para os cidadáns, algo que Jácome non contempla. Que millor que Ourense para falar desta cuestión cando temos un alcalde, Jácome, alonsado completamente da realidade e da política social, da política que máis necesitan as cidadáns e os cidadáns. En un momento, ademais, pois que é vital para a provincia e a cidade de Ourense, Julio, porque estamos nun momento en que non podemos deixar no tinteiro unha cuestión fundamental que é a decisión de Rueda, a decisión da conselleira Fabiola García, de que o Centro de Atención para Persoas con Discapacidade en Ourense non sexa de xestión pública e directa como acontece no resto de provincias galegas.